Os resultados das pasadas eleccións supoñen un enorme incentivo para seguir a traballar polo interese común da Confraría de Ribeira. A candidatura encabezada por José Antonio Pérez conseguiu pleno de representación na Xunta Xeral, o que avala a boa xestión realizada ao longo destes últimos 4 anos. A xente é sabia, sabe que fixemos unha boa gestión, sabe que os resultados despois están aí, se aplican a confianza, hai cousas que ainda non se puderon facer, pero que están os proxectos feitos, e que si contamos que pronto se ejecute, non? Como a temas de luz e agua nos pantaláns, ou que o cambio de luz, muelles de descarga para pantaláns de descarga para ir para a Nova Lonxa. Estamos en ello, sei que se están facendo, pero contamos que en breve que se podan facer. O marisqueo ocupa tamén unha parte fundamental do programa da nova directiva co obxectivo de recuperar zonas improductivas afectadas polas correntes. Que é regenerar os bancos marisqueros, porque a nós non é que sea o problema de labrar, de limpar ou o que sea, o problema é que cambiaron as corrientes, polo motivo que fora, hai zonas que eran moi productivas e en poucos anos pois chegaron a ser improductivas. Estuvamos mirando con biólogos da Consellería, con xente pagada por nós, pola cofradía, e detectouse que hai unhas zonas que chegan a corriente hasta esa zona e cambian o rumbo, van dar a volta por fora, entonces o que nos pasa que hai sitios que quedan como mortos. Tamén son moitas as demandas que trasladarán a portos de Galicia. Ademais da necesaria renovación dos atraques, reclaman a dotación de auga e luz nos pantaláns e a mellora da seguridade para poñer fin aos roubos. Unha renovación de atraques que levamos 3 anos con os caducados, poñer aí uns pantaláns máis para os barcos que están na outra parte do muelle, pantaláns con esfingues individuales que teñen un gran problema cando anda vento para ir para o mar porque son horarios diferentes, e están os barcos abarroados uns ao costado de outros en filas de 5 e 6, e iso é casi moi difícil. Houve alguna persona que incluso non deixou de ir ao mar porque non podía desmarrar os barcos, non? O que estaba pola parte de dentro. Seguirán a demandar tamén a construción dun pantalán de descarga nas inmediacións da Lonxa.